Pues seguimos aquí en Vigo a Debate, haciendo un debate, la verdad, apasionante con los jóvenes de los distintos partidos que se presentan a estas elecciones generales del 26 de junio. Y queremos hablar ahora sobre política social. ¿Qué es lo que podemos hacer con todas esas familias que se encuentran en una situación dramática de riesgo de exclusión social? Familias que en muchos casos han perdido ya su vivienda, que se encuentran en albergues, que ven el futuro y las cosas en estos momentos muy negras, seguramente con niños, con menores a su cargo, situaciones la verdad muy duras y muy dramáticas, pero que la realidad es que están ahí y todos los días. Seguramente los servicios sociales de los ayuntamientos, de las distintas administraciones se encuentran con casos de estos y tienen la mesa llena de expedientes de este tipo. ¿Qué es lo que podemos hacer para solucionar esto? En muchos casos se trata de padres y madres parados de larga duración que tienen muy difícil reincorporarse al mercado laboral, seguramente por la edad, por una cuestión de preparación, por distintas razones. ¿Qué es lo que podemos hacer para resolver este tipo de situaciones? Alberto, comenzamos por ti. Sí, a verdade é que estes últimos anos foron moi duros para o conxunto da poboación galega, non? Sobre todo para a maioría social, para os traballadoras e traballadores. Moitos quedaron na rúa por peche de empresas, por reducción de traballadores tamén públicos. Realmente o que temos pois unha Galiza moi empobrecida e temos incluso unha mocidade e unha infanza que segundo estudos internacionais pois pasa fame, non? Ante iso, o primeiro é atender os comedores escolares tamén e de proximidade, que no rural tes que estar mellor pois coller un autobús para que unha moza ou mozo poida acudir ao centro de ensino cando antes o tiña moito máis cerca da casa, non? Pola compresión das unidades didácticas que fixo a Xunta de Galiza e reducindo tamén os servizos escolares de proximidade. Tamén é incomprensible que nesta situación na que tanta xente está pasando mal, a Risga, por exemplo, tardase 9 meses en ser percibida desde que se solicita, non? Agora xa son 2 meses, grazas a que, bueno, pois tamén o noso traballo no Parlamento Galego, non? Ainda lembro a Carme Adán cando denunciou esta situación, a nosa deputada no Parlamento Galego, e o PP lle dicía que non, que iso era mentira. Bueno, tivo que ir cos papéis asinados polas persoas para que a conselleira naquele momento que levaba as cuestións da Risga soubera, ou quixera souber, que realmente tardaban 9. A día de hoxe tardan 2 e hai moito máis que solucionar nese aspecto. La verdad que sí, que estamos en una situación ahora mismo muy precaria, no solo por la tasa de paro, sino por la malnutrición infantil, por la pobreza infantil. Pero a mí también me preocupan mucho los 7 millones de españoles que están aún trabajando y levantándose por la mañana, ya sea como bien hablábamos antes de los contratos temporales, por obra o, bueno, aún así no llegan a final de mes. Entonces, a mí esa gente... Por la falta de contratos, quería decir. Sí, por la falta de contratos, sí. No llegan a final de mes porque a lo mejor los contratan, bueno, pues por 3 meses, luego los echan, los vuelven a contratar. Y a mí, nosotros desde Ciudadanos entendemos que hay que tener un complemento salarial para esas familias que no llegan, bueno, pues a una cantidad mínima, ¿no?, al acabar el año, como un impuesto negativo. Si tú no llegas a una cantidad mínima al final del año en la que puedas vivir en condiciones, que el Estado te dé hasta que llegas a un importe, ¿no? Para. Sí, bueno, dende Marea, obviamente, a política social é o primordial, non un investimento público. Digamos, o que pasa que se estamos nunha situación de risco de exclusión social, como están moitas familias, por desgraza, tanto no noso país, en Galicia, como no resto do Estado español, é porque ao final é unha consecuencia da mala praxe política que se levou a cabo todos estes anos. Non é algo casual que haxe familias en risco de exclusión social, sino que iso ven dado porque hai falta de traballo, porque os contratos son precarios, porque a maior parte da xente dunha fase de idade de máis de 40 que quedou sen traballo, que está no paro, é moi difícil volver a introducirse no mercado laboral, entón iso ao final, consecuentemente, a situación vai ser unha situación precaria para a maior parte das familias. E o problema xa non é que os mozos e mozas non teñamos traballo, que é un problema importante, senón que esa xente maior, que con fillos, que non ten traballo, as consecuencias van a pagar tamén os rapaces e rapazas. É dicir, que ao final estamos creando unha bola que nun momento dado vai ser catastrófica nun futuro, non? Entón, nese sentido, o que convén é investir na política social e intentar que haxa máis cartos en investimento social, que esas familias de persoas en risco de exclusión social teñan máis oportunidades e axudas, e sobre todo, despois, reformar a lei laboral. Diego, Partido Socialista.
Unha das propostas que leva o Partido Socialista, e particularmente Pedro Sánchez, é precisamente unha garantía de ingresos mínimos, algo que é básico ahora mismo, pois que as familias que quedan, pois esos pais que están en paro, que teñen unha pequena cuantía, unha pequena renta que non chega para nada, e ademais, outro problema añadido tamén a este drama social, é a falta de medios, é dicir, ahora mesmo son, de novo, as administracións de proximidade, é dicir, os municipios, deputacións e demais, quen se están facendo cargo de apoiar, a través dos servicios sociais e demais, cando a administración mira para outro lado. O exemplo, por exemplo, comentaba o compañero, é que as becas comedor son os concellos quen están aportando cartos para suplir unhas becas comedor mentre a Xunta mira para outro lado. Falando precisamente do antigo goberno do bipartito, que tanto gusta nombrar, quería saber onde está tamén o antigo 065, ese servicio de atención que aquelas persoas que tiñan problemas de mobilidade e demais, que lle permitía desplazarse. Ahora mismo, se queren desplazarse, que teñan cuidado, non vai a ser que tamén yo cobren, e máis na situación que estamos a día de hoxe. Temos que empezar a tomarnos en serio as políticas sociais, temos que empezar a tomarnos en serio o apoio que está pasando mal e non tapar os ollos, non negar que non existe unha crudeza, unha realidade actual a cal hai que facille fronte e non minimizar o problema. Diego? Sí, neste caso, o maior ataque, a maior defensa é un bo ataque. Evidentemente, a maior forma que hai para mellorar a política social é crear emprego. Ese é o principal objetivo que ten o Partido Popular e onde está loitando de forma incesante para darlle a volta á situación. Ademais, hai que recordar que 54 euros de cada 100 do orzamento da Xunta de Galicia, tamén do orzamento do Goberno de España, vai destinado para a política social. Hoxe en día hai moitas máis medidas para loitar contra a exclusión social que había antes, porque hoxe en día hai máis necesidade da que había antes. Podemos falar de moitas cuestión de vivenda, por exemplo. En vivenda, hoxe en día hai 10.000 vivendas cedidas polas entidades financieras que antes, na época de Zapatero, non había. Ben, esas vivendas están dirixidas para xente que non pode ter pagar, digamos, unha vivenda digna con alquileres non superiores a 100 euros. Falaba antes, Diego, de dependencia. Es que en dependencia aumentouse 60 millóns de euros con respecto ao orzamento do ano pasado. E, evidentemente, quen ten problemas de mobilidade, hoxe en día a Xunta de Galicia sí que destina, sí que ten dos vehículos, igual que a Deputación de Pontevedra. Por lo tanto, non fagamos demagogia porque eso se mantén. Alberto, turno de réplica, que máis besote negando coa cabeza. Sí, é que cando se fale co abandonado que está a dependencia e as familias, e o que iso supón tamén para as mulleres do noso país que están volvendo a casa porque non hai os cartos de dependencia e polo sistema machista no que vivimos, son as mulleres as primeiras en volver a casa, que se diga que se aumenta o orzamento en dependencia e que clama o CEO. É igual que clama o CEO tamén cando falas de que se crea traballo fixo ou que a saída de traballar fixo. Evidentemente esa. Evidentemente a saída é crear traballo fixo, pero ti e eu entendemos diferente o traballo fixo. Eu entendo con calidade, con dereitos, e ti entendes, como está na reforma laboral, con despido libre. Por lo tanto, iso é o mesmo que o traballo temporal. Se falamos de traballo fixo, falamos de traballo fixo para sempre, para toda unha vida, até que o traballador ou traballadora queira cambiar do emprego. Cintia. Sí, yo sinceramente no entiendo que se recorte en política social y que no se supriman, por ejemplo, las diputaciones, que nos ahorraríamos 1.200 millones de euros, o no se suprima el Senado. No, o sea, no me entra en la cabeza, yo creo que no le entra en la cabeza de nadie. Y sí que es cierto, tengo que decir que estoy de acuerdo, hay algo con Diego, y es que no hay mejor forma de hacer política social que creando empleo. Estoy de acuerdo con lo que dice, pero no con las formas en cómo se hacen. Y para eso íbamos a lo de la pregunta anterior, ¿no? El contrato estable e indefinido. Sin duda esa es la solución para la mayoría de los problemas que tenemos hoy en día y de los que estamos hablando, Lara. Sí, dentro logo a solución, obviamente, é crear emprego, non? Se a exclusión social é principalmente porque non moitas das familias, os pais e nais están sen emprego, non poden sustentar os fillos e fillas. Pero, bueno, tamén é un pouco curioso, non, nomear a lei de dependencia sabendo que se foi recortando longo todos estes anos, de 2012, sobre todo, é dicir, persoas que teñen a seu cargo persoas maiores que dependen do soldo desa persoa para cuidarlas e que ainda por encima se lle recorta a axuda, é dicir, ao final realmente é todo unha cuestión de recortar, a pesar de que se falen de cifras, porque ao fin e ao cabo parece que todos somos cifras, xa non parece a única cuestión de debate, a única forma de debatir é nomeando cifras que realmente non se ven na práctica, non? O mellor é que eu en concreto estou moi cega. Bueno, tras as cifras sempre hai persoas para o bo e tamén para o malo.
Diego, Partido Socialista, Diego García. En resumen, as políticas sociais levadas a cabo hasta ahora polo goberno tanto do Partido Popular no Estado como da Xunta de Galicia foron tres eixes. Intentar quitar competencias aos concellos para poder aplicar política social, e se non consiguen quitar competencias, polle polo menos trabas, que os concellos asuman ao mesmo tempo as deixación de funcións que fixo a Xunta, pois en materia educativa, por exemplo, metiéndoles becas ao comedor, facendo os concellos, como o Concello de Vigo, o Concello de Nigrán, axudas directas ao alumnado para que pueda, pois, para libros, para o comedor, etc. E depois, pois, hombre, nombrar pola parte do Partido Popular, desde logo, a lei de dependencia, que vos metestes nun caixón para non levar a cabo. En fin, mellor xa non paso a comentar porque creo que xa está bastante comentado ese punto. Diego Gago. Falar non ten cancelas, pero evidentemente hai 69.000 beneficiarios máis da lei de dependencia hoxe en día que no ano 11. Iso é unha realidade, tamén é certo, recoñezo, que hai maior necesidade hoxe en día que no ano 11. Pero non se pode negar que hai casi 70.000 beneficiarios máis, e que tratamos de desvirtuar as cifras, tratamos de non darlle valor, e as cifras, como ben se explicaba aquí, detrás de cada cifra hai persoas, e detrás de cada persoa hai unha familia, e de cada familia hai unha realidade. E ese é o problema o que se está facendo fronte ao Partido Popular, que chegou ao goberno precisamente porque a situación na que deixou o goberno, neste caso o Partido Socialista, fixo que o Partido Popular tivese a mellor resultado da historia da democracia en España. Por iso o Partido Popular goberna hoxe na Xunta de Galicia, por iso o Partido Popular goberna hoxe en España, para facer fronte aos problemas que deixou o Partido Socialista. Gracias, Diego. Outro tema que está moi relacionado, incluso alguén o mencionou, é o problema dos desafiuzamentos, los desahucios, que la verdad es que durante los últimos 4 años han estado en la actualidad, sobre todo por los lanzamientos que se venían produciendo y que desde algunas plataformas se consiguieron evitar también. ¿Qué es lo que se puede hacer a nivel político para, además de crear empleo, como hablábamos, bueno, tratar de evitar estos desahucios? Roberto. Desde logo, fai falta unha política diferente de vivenda, non? Unha política de vivenda e de territorio pensada para as persoas, e non para as empresas, sino para o capital, non? Unha bolsa de vivendas públicas, fomentar o alugueiro social, fomentar tamén o papel dos concellos en dotar de vivendas á poboación é necesario, non? E, sobre todo, o que non é de recibo é que a xente, pois porque moita dela, con 40 anos, pechou a empresa, quedou fora, todos os membros dunha familia están fora, e ainda por riba teñen que quedar fora dunha casa en intemperie, mentres o banco queda con esa casa baleira. Porque hai vivendas e vivendas e vivendas que están baleiras, vivendas que poderían ocupar persoas que están nas rúas. Por iso tamén unha bolsa de vivendas públicas. Ademais, eu creo que o BNG tamén foi pioneiro e sempre estivo nisto, non? Estiverse de noticia ou non estivese de noticia. Eu lembro a Jorquera e a Oraya, cando estaban no Congreso dos Deputados, sendo a primeira forza e os primeiros en falar da doazón en pagamento, que logo moitas máis forzas viñeron e estivemos loitando aí, non? Luego concretamos no turno de réplica. Sí, yo creo que lo importante es reconocer los derechos de las personas que se han visto afectadas por un desahucio, y por supuesto lo que hablaba él de la vivienda social, hay que implantarlo 100%, pero lo que sí, una vivienda social a veces nos dicen que es una vivienda social, pero al final le están pagando 400 o 500 euros. Una vivienda social que esté acorde a las cargas familiares y económicas de la familia. No podemos dejar a gente con 40, pero sí, con 30, con 50 años y más aún con hijos a la intemperie y que no tengan una segunda oportunidad para seguir viviendo dignamente. Sí, dende logo, Fío, o que se foi dicindo, as medidas clave para poder evitar os desafiuzamentos son, en primeiro lugar, crear bolsas de vivendas para todo o mundo, non? Para que podan acceder a elas, que as propias administracións dean axudas ou para o alugueiro, para a xente que o necesiten, de logo nunca chegar ao punto de ver a alguén fora da súa casa porque non pode pagar o alugueiro, non? Nese sentido, dende as administracións sí que é sincero levar a cabo esa medida, porque incluso dende o ámbito local, a pesar de que bueno, estamos non temos bastante liberdade para actuar nese sentido, tanto en materia de emprego como en materia de política social, pero sí que é certo que a nivel de administración é sinxelo tomar unha medida como esa, non? A xente que non ten recursos para pagar un alugueiro, para ter unha casa ou para pagar a luz, a auga ou calquer tipo de factura, pois a administración debe axudarla.
sí ou sí, o que non podemos permitir é o que se viu durante os últimos anos, que había xente que se estaba tirando da súa casa, é dicir, xente que a policía a quitaba de dentro, é dicir, e a masa social, gracias a masa social se tomaron as medidas, cando a administración debe ser a primeira que as tome, e non por protesta social. Turno para o Partido Socialista, Diego. É básico, como se comentou fai uns minutos, ter de verdad unha política de vivenda que sea estable, que non sea tampouco como que hoxe sea especulación. É dicir, temos que ter unha política como se fixo precisamente en gobernos anteriores tamén socialistas e do bipartito aquí na Xunta, donde precisamente estuveron nos maiores datos en canto a vivenda protexida construída e donde máis se reservou espacio para construir vivenda protexida. De feito, Vigo é un bo exemplo del. E iso que evita moitas veces precisamente esa especulación, evita que se creen vivendas que depois van a estar vacías. E sobre todo, volvo mismo, unha política de vivenda clara. É dicir, tampouco podemos vivir de utopías, a nadie lle podemos quitar a súa propiedade por o simple feito de que teña vacía, pero tanto o Estado como as comunidades autónomas teñen mecanismos para incentivar o aluguer desas vivendas, poden favorecer beneficios fiscais e demais, e se desde logo o que se está facendo hasta ahora non funciona, habrá que incrementalo, habrá que cambiarlo, pero non podemos mirar para outro lado mentras o Sareb ten non sei cantas miles de viviendas vacías e sacamos a xente das súas casas. Habrá que buscar unha solución e habrá que, xa sea por vía de política social ou por vía de incentivos e demais, intentar convencer o mellor a xente que máis reacia que ten un piso vacío para que o teña alquilado, alugado, ou que desde logo hai unha rotación de viviendas, pero non telas, digamos, aí paralizadas en máis. Diego. Concordo contigo nesto último, o que me sorprende que aquí goberna o Partido Socialista e precisamente o Partido Socialista non fai o que ti dis que debería facer e que sería idóneo. É dicir, recentemente tivemos o caso de 3 familias que houve que realosalas. Esas 3 familias foron realosadas polo Xunta de Galicia, non polo Partido Socialista, non polo goberno local, que tiña 3 vivendas na rotea, resulta que sen pagar a comunidade, coa luz cortada por non pagar e sin saber que tiña esas vivendas. Esa é a realidade, a política de desahucios que prometía o Partido Socialista, nese caso, co seu representante máximo da Federación de Concellos e Municipios e Provincias, que é Abel Caballero. Mira, al final hai 2.500 vivendas cedidas pola Xunta de Galicia aos concellos. Gracias a esas vivendas, hoxe hai moita xente que pode ter o dereito máis esencial, que ter unha vivenda digna. Gracias a Xunta de Galicia e gracias a todos os galegos. Dicía antes que hai 10.000 vivendas cedidas por parte das entidades financeiras. Eso é un dato que antes non existía. Nós chegamos a acordo coas entidades financeiras para que se cedesen 10.000 vivendas en toda España. Por lo tanto, o Partido Popular si está loitando. Podemos falar do ticket eléctrico, onde a Xunta de Galicia subvenciona ata 180 euros anuais para pagar a electricidade, a luz, a xente que non pode pagala. Igual que intereses e alquileres... Logo continúas, Diego, sí, no turno de réplica. Alberto. Sí, eu lembro unha cuestión moi gráfica que me quedou grabada de cando estudaba en Santiago, cerca da catedral, un parque que ia ser de construcción de vivendas cando o bloque estaba na Xunta, vivendas para estudantado, vivendas fomentadas desde a institución pública, desde a Xunta de Galiza. Esas vivendas, ao pouco chegou Feijóo, nunca viron a luz. O ano pasado ainda estivemos ali reivindicando e ocupando esa finca porque querían facer o Partido Popular, cando estaba no Concello de Compostela, quería facer aí vivendas de luxo, claro, ao lado da catedral, a prezo de euro, non? Eso é o que non se pode facer. Hai que fomentar a vivenda para a xente e non para os ricos. Cintia. Sí, yo la verdad voy a recordar un caso que nos pasó hace aproximadamente hace un mes. Una señora se puso en contacto con nosotros, fuimos a su piso y le iban a echar ya porque llevaba como 3 meses sin pagar el alquiler, y ya no era que la fueran a echar, era que le daba vergüenza, ¿no?, seguir en esa casa sin pagarlo. Nos fuimos al Ayuntamiento de Pontevedra, nos fuimos a la Xunta de Galicia, nadie tenía unos fondos allí para decirnos tomad 800 euros, que era lo que debía, y que esta señora pueda buscar un trabajo bien, libre de cargas, es decir, puedo buscar un trabajo sin estar pensando en lo que debo porque al final lo voy a devolver. Entonces, al final, yo estoy de acuerdo con la representante de Marea un poco, que dejémonos también tanto de cifras y pensemos un poco más en las personas, aunque obviamente detrás están las cifras. Clara? Sí, ben, quero dicir, incidindo no feito de que están tendo lugar dos afiuzamentos, todos e todas o sabemos, e dende logo a solución non está aquí, é dicir, ainda comentaba un caso preto ela, está claro que medidas hai que tomar e non as hai, é dicir, as axudas onde están, é dicir, a administración local, ao fin e ao cabo, non pode permitirse o luxo de ceder algún tipo de vivenda porque tampouco ten a legitimidade
completa para facelo, porque a administración local, todos e todas sabemos que foi reducido o poder dunha forma considerable, non? Co última reforma da Constitución, o artigo 135. Entón, quero dicir, eu creo que a política social ten que estar no cumio, non? Das medidas, ten que ser prioritario, incluído o emprego, e a partir de aí, traballar. Diego. Estando día a día na administración local e mirando os problemas dos día a día, me fai gracia do ticket eléctrico, porque, desde logo, o mellor é unha cousa exclusiva do entorno de Santiago e dos edificios da Xunta, ou, desde logo, nos non temos acceso a este tipo de axudas. Todo o contrario, venche a xente con problemas, venche o Concello, e o Concello que lle ten que responder ainda problema con paus nas rodas e con moitas complicacións para poder axudar ou dalle unha axuda directa para que non lle corten a luz, ou, como se fixo en Vigo, que o propio alcalde intermedie cunha entidade financiera para que non o boten fora dun piso. Que iso que se ten que facer. Entonces, máis aínda, que o Concello non fai suficiente, aquí, desde logo, Vigo, por exemplo, unha das cidades que apenas, ou a cifra de desahucios é mínima, é dicir, e cando pasa un caso se intermedia da maneira que sea posible e a administración de novo cal, o Concello, o municipio, mentres a Xunta e o Goberno do Estado miran para outro lado. Que iso non vai con eles e non, desde logo, vamos, e por detrás intentan quitarlle máis competencias aínda á administración pública. Esta axuda non se pide no Concello de Nigrán, nin se pide no Concello de Vigo, se pide ante a Xunta de Galicia. Punto primeiro. Punto segundo, falas de desahucios en Vigo e que te estou dicindo que foi un mes e foi de sobra coñecido porque abriu todos os medios de comunicación. Houve 3 familias que se desahuciaron e que foron colocadas pola Xunta de Galicia e nin siquiera unha delas non puido ser colocada en Vigo porque tivo que ser colocada en Vilaboa, cando hai máis de 12 vivendas baleiras, neste caso na Rúa República Argentina, e onde había 3 vivendas que tivo que descubrir o Partido Popular por denuncia dos veciños que nas roteas que estaban baleiras durante 2 anos sin pagar a luz, sin pagar a comunidade de veciños e sin que ninguén soubese que había esas vivendas aí. Por lo tanto, ao falar de desahucios non é encher a boca, non é dicir que a oficina antidesahucios é a oficina do alcalde, non, é resolver os problemas. E o que falas do ticket eléctrico, o ticket eléctrico fai que moitas familias en Galicia non paguen a totalidade ou unha boa parte da tarifa da luz en Galicia. Bueno, damos por concluído este bloque e imos falar sobre un bloque que a mí a verdade é que bueno, me chama moito a atención. Eu penso que é moi importante especialmente para os xoves que bueno, sodes o futuro, iso é algo que sempre se di, que a mocidade é o futuro. Bueno, pois nestes momentos supoño que o futuro que vedes está repleto, está cheo de interrogantes, de dúbidas, de incertidume, en definitiva. Unha das preguntas que seguro que vos facedes, teredes pensións cando vos teñades que xubilar, que o que vai pasar coas pensións? Que crees que hai que facer? Alberto, dende o BNG. Si, aí desde logo hai intereses económicos e tamén, bueno, pois o PP que fai alarde destes intereses, non, que claramente pois están indo cara a pensións privadas, non, planes de pensións privadas e cada quen que se busque a vida, non, esa ideoloxía neoliberal capitalista máis dura e a que defende o PP. Fronte a iso, nós non queremos caer no debate, vamos, e que rexeitamos iso de que hai que apretarse o cinturón, que hai moitos excesos, que non hai recursos, non, si que os hai. O que pasa é que onde están? Están en Panamá, nos papéis de Panamá, están na familia real, unha monarquía que vive a conto de rei sin facer absolutamente nada, cando esos cartos podían ir para as pensións, para o traballo. Están tamén na corrupción da grande, da que non se fala, e da que se oculta, pero nesa venda da banca galega de 9.000 millóns de euros ao capital estranxeiro, que costou 9.000 millóns de euros rescatala cos cartos de todas e todos os galegos, eses 9.000 millóns de euros nosos, pero que Feijóo vendeu por 1.000 millóns de euros ao capital estranxeiro. Onde están os 8.000 millóns de euros restantes? Cando esa banca en nada, sendo privatizada e sendo de capital estranxeiro, empezou a dar resultados económicos. Eso é corrupción, pero da brutal, e da impune, porque ninguén haga su BNG. Continúas no turno de réplica. Cintia, gracias. Sí, yo creo que las pensiones van a estar garantizadas, o al menos si gobernamos nosotros lo van a estar, y entiendo que debería de ser así. Es lo que decía él, nos dicen de apretarnos el cinturón y tal, pero es que hay un montón de reformas en este país que se pueden llevar a cabo para que tengamos muchos millones de euros más para tener, bueno, pues que poder satisfacer en este caso las pensiones. Y lo que decía antes, la supresión de las diputaciones,
la supresión del Senado, es que no lo entiendo. Y luego las duplicidades, lo que decía antes de la administración, tenemos la Diputación, tenemos el Ayuntamiento, tenemos la Xunta de Galicia, entonces es que al final tenemos un montón de duplicidades, Hacenda, Facenda, eso todo al final es un chiringuito político que tienen montado que si lo desmontamos yo estoy 100% segura que no va a haber problema. La idea es reorganizar la administración y también mantener los ingresos. De esta manera se cuadrarían las cuentas. Lara. Sí, ben, eu, en relación coas pensións, vou recordar algo que dixo Alexandra recentemente, Alexandra Fernández, a portavoz, que foi portavoz de En Marea no Congreso e que agora vai de número 1 por En Marea, que afirmaba que a política do Partido Popular leva o modelo de pensións a unha calella cega, non é certo. É dicir, non sabemos se a xente moza como a nós imos poder ter pensións no futuro, porque nin sequera podemos saber a que idade nos imos poder xubilar, dado que nin sequera fomos contratados a maior parte de nós, e nin sequera podemos optar a anos cotizados, co cal, ao mellor, con 80 anos poderemos xubilar, non? Pero a maiores, a xente maior, que agora mesmo ten pensións, cada vez se lle recortan máis. Incluso a propia xente maior que estivo traballando durante toda a súa vida ve coartada a súa vida de xubilada porque ten unha pensión moi precaria, non? A pesar de estar traballando durante o longo de súa vida, non? Dende tempos inmemoriables, casi. Entón, nese sentido, o futuro das pensións, como non cambia a política, ou xa sexa un goberno de esquerdas. Diego, Partido Socialista. Iso é importante para as pensións, que haya un goberno de esquerdas, acabando ca frase da miña compañera. De todas maneiras, cando se fala de pensións tamén ven a imaxe as utopías, é dicir, eu estou de acordo co que as ideas que se mencionan de que diñeiro hai, o que hai que saber o buscar, pero tamén hai que ter unha folla de ruta clara que as pensións, como queremos financiar o sistema, e non prometer ou non dicir vanamente non, vai haber pensións e que pase o modelo que pasou en Grecia. Entonces, o primeiro de todo isto é buscarlo. Onde se pode buscar os cartos? Primeiro, co fraude fiscal. É a primeira cousa da que podemos tirar. Aí hai millóns e millóns que se invertimos en inspectores, se invertimos en loitar contra o fraude fiscal, eses cartos veñen. Había unha frase que se dixo no debate do luns que decía que por cada euro invertido na loita contra o fraude fiscal se recuperan 10. Pois iso básico, se queremos financiar o noso sistema de pensións. Desde logo, derivar tamén a xente, metelle medo e dicir, igual non tens a túa pensión, contrata unha privada, que o banco vai vir de maravilla, que tiñas os cartos aí, pois entonces iso tampouco é unha solución. E sobre todo tamén, que unha das medidas que se propón desde o Partido Socialista é, pois, se é necesario para financialas, porlle un imposto ás grandes fortunas, para que contribuyan solidariamente ás pensións. Diego. Sí, o problema das pensións é fundamentalmente un tema de avillentamento da poboación, é dicir, dende o ano 88 todos os crecementos vegetativos foron negativos, é dicir, sempre houve máis avillentamento da poboación frente á reposición de natalidade. Por lo tanto, aí temos un problema, hai que fomentar a natalidade, e aí é onde o Goberno de España e a Xunta de Galicia está tratando de axudar para fomentar a natalidade, de aí os famosos 100 euros para todos os que teñan un fillo a partir de agora ao mes para fomentar esa natalidade, bonos concilia, bonos cuidado, deduccións fiscais, axudas de alquiler ou compras de vivenda, etc. etc. Hai que fomentar a natalidade. Despois tamén podemos falar da pensión. Das pensións no ano 11, a media das pensións que cobraba un pensionista en España era de 923 euros. Hoxe en día, no ano 16, é de 1038 euros. Por lo tanto, houve un avance casi de 100 euros en 4 anos nas pensións. En definitiva, é evidente que hai un problema coas pensións, é evidente que hai un problema co avillentamento poboacional. Agora, se se fan as políticas adecuadas e se se ten unha visión de futuro de hacia onde vai a pirámide poboacional, creo que podría ser posible solventar este problema. Alberto, agora sí, turno de réplica. Sí, a rescatar as pensións tamén implica, como dicíamos antes, derrogar a reforma laboral, ese artigo que retrasa a idade de xubilación, que foi apoiado polos partidos estatais e que tan perxudicial é, porque aparte de ser injusto cos nosos maiores, porque moitos e moitas deles xa levan traballando desde os 15 ou 14 anos, como os nosos nais ou pais ou aboas, é injusto tamén coa xente moza, porque retrasa que nos incorporemos aos postos de traballo, non? Entón, canto menos traballo haxa, máis difícil é garantir unhas pensións, pero que hai esas posibilidades e temos que conquistaras, porque son os nosos dereitos e loitando é como se conquistan, e votar tamén é unha forma de loita. Cintia. Sí, estoy de acuerdo con el representante del Partido Popular y sí creo que es cierto que con una buena gestión económica de nuestro país lo vamos a poder solventar sin problema, pero sí que me gustaría decir que también es importante la transparencia en las pensiones.
creo que es importante que si yo quiero jubilarme a los 70 años, sepa cuánto voy a cobrar. Si me voy a prejubilar, me refiero, no hay una transparencia, yo no sé cuánto voy a cobrar. Entonces eso es fundamental. Yo me refiero a mí, particularmente me gustaría saberlo, y yo creo que a los ciudadanos también. Una transparencia en las pensiones. Sí, ben, eu creo que de alguna maneira evitamos un pouco o debate das pensións, porque non ten moito que ver o feito de que as pensións cada vez son menores en relación a que hai que fomentar a natalidade. É dicir, claro que hai que fomentar a natalidade, pero sobre a natalidade vamos a hablar con que ahora, condicións, pero referíame ao que manifestou o do Partido Popular, que claro que hai que fomentar a natalidade, pero aquí temos un problema claro que son as pensións. A natalidade está ben fomentada, dende logo, pero con que condicións? Porque a maior parte de nós non temos a capacidade suficiente, sobre todo económica, ni laboral, para poder ter unha familia, non, nese sentido, pero o problema son as pensións, non? É dicir, non sabemos se a xente moza imos poder votar a elas porque non temos anos cotizados, e por outra banda, as pensións que agora mesmo están en vigor cada vez son menores. Ese é o verdadeiro problema, entón hai que buscar a solución. Diego. Sí, porque, dende logo, ese avance nas pensións que mencionabas, eu, por moito que utilices cifras e demais, calquera que nos este vendo, non vai a mirar ese avance. É dicir, ahora mesmo as pensións son menores, e ainda por riba teñen que ir destinadas a fins para o que no principio non estaban pensados, como, por exemplo, manter a familia inteira, porque o mellor ten pois, os fillos ou os netos e tenos que manter cunha pensión. Ademais, os nosos maiores pagan máis que antes porque pagan por copago sanitario, teñen copago farmacéutico, co cual, de facto, a pensión é máis baixa. O sea, por moita cifra que o mellor pois, a pensión media é subido, pois pode ser o mellor que a pensión media é subida, dándoche o beneficio da dúbida, pero, dende logo, de facto, é máis baixa, porque teñen que facer fronte a uns gastos que antes non tiñan os nosos maiores. Por exemplo, o copago sanitario. Co cal... Hai que rematar. É moi sinxelo, é coller a totalidade dos cartos se destinan para as pensións e dividilo por número de usuarios e xa te sale a media. E neste caso, pasamos de 923 no ano 11 a máis de 1038 no ano 16. En calquera caso, evidentemente, hai un problema que antes non había, que hai moitos máis parados agora que no ano 7, no ano 6, no ano 5, no ano 4. Pero eso é culpa do Partido Socialista, que non foi quen de xestionar a crise como debido, que nos deixou unha herdanza a este goberno que actualmente tivo que facer fronte a reformas durísimas e moi pouco agradecidas, evidentemente, socialmente, moi duras. Pero eso foi cuestión e herdanza do Partido Socialista. Eu vou a repetir, a única fórmula que temos para mellorar as pensións é, primeiro, evidentemente, guardando unha dotación importante para cubrilas, e, en segundo lugar, fomentando a natalidade. Hai que equiparar a pirámide poboacional. É a única solución, non hai máis. Bueno, pues ya que insistes, vamos a hablar sobre la natalidad. Diego, vamos a hablar sobre la natalidad, efectivamente. Hay un problema con la natalidad, hay una crisis demográfica, y eso es una de las piedras que dicen los expertos que no podrá sostener las pensiones del futuro, las nuestras, las vuestras, en definitiva, la baja natalidad. No habrá trabajadores suficientes como para cotizar lo suficiente como para mantener esas pensiones. En cualquier caso, sea así o no, la realidad es que hay un problema demográfico al que habrá que tratar de adoptar medidas y soluciones. Alberto. Sí, eu onte vin o debate a 4 que lle chamaba, non? E realmente Galiza só se nomeaba para Pedro Sánchez botarlle en cara a Pablo Iglesias, e Pablo Iglesias para dicirlle, nomeaba tamén Galiza para dicirlle que Podemos era a única forza que estaba freando o nacionalismo. Galiza só conta para iso, para botarse en cara a ver que, non sei, que nos borra antes do mapa, non? Entón, ou tomamos un camiño noso, decidimos sobre o noso, organizamos as nosas vidas, o noso territorio, a nosa industria, as nosas potencialidades, o noso rural, que está abandonado, que están deixando esmorecer, e un país ten que cubrir todos os ciclos productivos. Non vale ser un país de sector servizos. Iso está abocado a ser unha colonia, que é o que somos agora mesmo, non? E vemos como todos os nosos recursos e toda a nosa riqueza vai para fora. Entón, non hai posibilidade. Quen vai ter un fillo a día de hoxe coa precariedade, cun futuro endevedado? Por lo tanto, temos que conquistar o que nos reivindicamos, que é a nosa soberanía, dereito a decidir, e non hai nada máis democrático que iso, e é evidente que non se pode ser de esquerdas se non se respeta o dereito a decidir e se aposta por Galiza, non? Gracias, Alberto. Cintia. Sí, estoy de acuerdo con eso, que si al final sin empleo y sin un trabajo estable no vas a tener un hijo, eso yo creo que queda claro. Y creo que también la solución de los 100 euros tampoco es una solución, porque al final yo no voy a tener un hijo aunque me dé la Junta de Galicia 100 euros. Creo que el pilar fundamental, y más en el tema de las mujeres, es la conciliación laboral. O sea, es muy complicado y
y yo lo he vivido en mi familia, que hay mujeres que han tenido que decidir si continuar con su carrera profesional o bien dejar de trabajar y cuidar a sus hijos. Eso al final es que es imposible que cualquier mujer o hasta hombres también puedan querer tener hijos si saben que no van a poder compatibilizar su carrera profesional con sus niños. ¿Para? Sí, dende logo, se houve unha queda demográfica é precisamente pola situación precaria na que estamos todos e todas, non, hoxe en día. Se non hai emprego, se non hai unha situación estable, nunha situación familiar estable, obviamente o de formar unha familia é complicado, non, a pesar, efectivamente, dos 100 euros que pode dar a Xunta de Galicia. Non, é dicir, obviamente, unha persoa con 26 anos, que son os que teño eu, hai 26 anos, curiosamente, sí que podería ser factible formar unha familia, non? Porque, polo xeral, a xente nova se introducía no mercado laboral moi pronto, cousa que agora non sucede porque non temos oportunidades para iso, e podía formar unha familia. Hoxe en día non é inviable, non? É dicir, que teña dos de fronte sabe que a caída demográfica é froito dunha mala xestión, é froito dunha situación completamente desastrosa a nivel social e a nivel político tamén, dende logo. Entón, ante iso, por moita axuda que haxe o mes, digamos que a demografía non vai subir, non? Diego? Autoadjudicarse a defensa en solitario de Galicia está ben, de todas maneiras non entendo moi ben a relación co aumento da natalidade, posto que aparte un problema global, non só de Galicia. O PSOE gobernou a comunidade galega en coalición co BNG no seu momento e incluso se tuveron políticas tamén de prol da natalidade, co cal o feito de que se vote o Partido Socialista ou non perxudica nin o coñecemento da comunidade autónoma nin tampouco as políticas de natalidade. E de todas maneiras, a Compañía de Ciudadanos deu dun punto clave, que é precisamente as políticas de igualdade, a conciliación, é dicir, eu recordo unhas charlas de formación profesional donde unha rapaza decía, ui, es que yo non podo empezar a trabajar porque es que imagínate que tengo un hijo, o si tengo un hijo, ¿qué hago? Iso non lo podemos permitir. Volvemos a estar no 2016, hai que apoiar as políticas de igualdade e temos que ter políticas serias, non improvisadas, ni medidas sesgadas, para favorecer unha natalidade de forma global, tendo en conta o emprego, tendo en conta as medidas de conciliación e igualdade, etc. Diego Gaco. Pois sí, a verdade é que eu concordo neste bloque, concordo bastante co que se dito anteriormente. En primeiro lugar, o emprego é fundamental para ter renda disponible, por lo tanto, poder formar unha familia. En segundo lugar, hai que apostar polas axudas directas, porque son importantes. Os 100 euros ao mes, ao mellor para ti non é importante, Cintia, pero para a xente que os percibe sí que é importante, porque con esos 100 euros ao mes pódense cubrir gastos básicos que para mantenimento, por exemplo, os 3 primeiros anos dos bebés, non? Das familias. Por outra parte, hai que potenciar a conciliación laboral, estou de acordo. De feito, hoxe en día, os beneficios da conciliación laboral aumentaronse dos 8 anos aos 12 anos. Ese é o camiño que hai que seguir. Tamén hai que loitar e mellorar o teletraballo. Hoxe en día, gracias ás novas tecnoloxías, pódese aplicar o teletraballo en momentos mellor onde hai un fillo ou varios fillos recentes, non? E por outra parte, tamén hai medidas como, por exemplo, por o transporte metropolitano gratuito para todos os menos de 18 anos, que nos aquí en Vigo tamén isto vai a iniciar a Xunta de Galicia a partir de setembro, favorecendo que os alumnos podan estudar e non pagar transporte metropolitano, e nos levámoslo a pleno aquí en Vigo, que se faga tamén en Vigo co transporte urbano, que todos os menos de 18 anos poidan disfrutar desa beneficio, non? Por lo tanto, esas son as medidas, axudas directas, axudas a conciliación e, por suposto, xerar postos de traballo. Bueno, queda un último turno de réplica antes de terminar este debate. Y me voy a permitir, además, si me dejáis, pues invitaros a una reflexión relacionada con esto de la natalidad, y es pensar si a lo mejor no habría que cambiar el modelo de familia que hasta ahora se venía implementando. Alberto, os lo dejo ahí encima de la mesa, quien lo quiera lo toma. Non se trata de siglas ou non siglas. O BNG representa con moita dignidade a Galiza, tamén podería facer calquera outra forza que cumprira un requisito, non? Que é de non ter máis ordes que as do povo galego, non? Por iso, o que si fai o BNG e non fan as outras forzas políticas é defender o mesmo e votar no mesmo sentido no Parlamento Galego, en Bruselas, nos concellos e no Congreso Estatal. Ali onde os outros partidos cambiando o seu voto, non? Por exemplo, defendendo que se acabe cos vetos a produción naval en Galiza, na Unión Europea. Entón non é unha cuestión de siglas, é unha cuestión de a quen te debes, a Madrid ou ao povo galego. Cintia. Sí, yo creo que poco a poco se está cambiando el modelo de familia, pero para eso, por ejemplo, también estaría bien aumentar el
el periodo de maternidad y paternidad a 26 semanas y que sea 13 semanas para el hombre y 13 para la mujer, para igualdad en todo, no puede ser solo para lo que queremos. Y al final es eso, la conciliación laboral, porque al final hablamos de igualdad, pero si las mujeres tenemos que quedarnos en casa, porque al final no podemos avanzar profesionalmente, que ya tenemos un montón de trabas, si aún tenemos también, al final hacemos que los hijos, que debe ser algo precioso, sea una carga, ¿no? Y no podemos tenerlos por causa de eso. Lara? Sí, bueno, creo que realmente cambiar o modelo de familia tampouco pode ser a solución a caída demográfica, vamos, porque da igual cal sexa o modelo de familia, o problema é que non hai medios suficientes para poder sustentar un fillo ou unha filla, non temos unha condición laboral estable, co cal iso dificulta todo, absolutamente, dificulta formar unha familia, incluso ainda que queiras formar unha familia ti soa, ou non podes conciliar a vida laboral coa familiar, é todo moi complicado, non? É dicir, non... Creo que isto tampouco pode ser a solución ven de atrás, o problema é a falta de emprego, a falta de medidas de tipo social, é dicir, non é somente iso. Eu quería destacar unha cousa que levo todo o tempo mal colocada, porque se iba por resultados electorais eu debería estar aí, porque María foi a segunda forza en Pontevedra. Correcto, tienes razón, un fallo nuestro. Correcto, tienes razón, es verdad. Pues... Diego, quisimos juntar a los Diegos, no, que va, es broma, no. Diego. Pois tamén continuando co tema da conciliación é básico, pero volvo a insistir, as políticas que sean de fomento da natalidade ten que ser tamén un conxunto de medidas, non pode ser solamente uns 100 euros, que eu non digo que non este mal, ni moito menos, é por suposto que son unha axuda, pero non deixa de ser unha medida sesgada, co cual temos que plantearnos unha batería de medidas para fomentar de verdade, se queremos, un país que teña unha natalidade crecente e que poda sustentar nun futuro unhas pensións que tantos problemas temos a día de hoxe e das cales só queda a mitad da famosa hucha de pensións, co cal eu non sei a onde vamos a parar se seguimos este ritmo. Diego? Hombre, medidas sesgadas son os 400 euros de Zapatero que entregou a todo o mundo, o fillo de Botín, o fillo de Fernando Alonso, a todo o mundo, non? Eu creo que, ao final, o que hai que ser realistas e dicir, oye, como se pode axudar para xerar natalidade? Como se pode axudar para que haxa maior tendencia a ter fillos en Galicia? Porque Galicia ten un especial problema por riba da media de España e tamén da Unión Europea. Eu creo que, ao final, o que aquí se falou neste bloque anterior é máis ou menos tan as chaves, é dicir, hai que traballar pola conciliación, hai que traballar polo teletraballo, hai que traballar polas axudas directas e hai que tratar de concienciar e de animar, evidentemente, a que todas as axudas serán postas en marcha na medida das posibilidades e dos orzamentos públicos das administracións públicas para darlle a volta a esta situación, que é unha situación moi complicada que nos collerá dentro de 2 ou 3 décadas no punto álxido cando haxa moitos máis, siga aumentando a esperanza de vida, moitos máis xente avellentada que xente nova. Diego Gago, Lara Rodríguez, Diego García, Cintia Soya, Alberto Mera, muchísimas gracias a los 5 por haber estado con nosotros, muchísima suerte en esta cita electoral y en definitiva en el futuro. Gracias por vuestras opiniones, gracias por vuestro tiempo sobre todo y mucha suerte, de verdad, muchas gracias. A ustedes, como siempre, pues los veremos dentro de 7 días aquí en este tiempo de Vigo a Debate con los cabeza de lista para estas elecciones por la provincia de Pontevedra, con los que hablaremos sobre servicios y políticas sociales, uno de los temas que hemos tocado en esta mesa y de los que hablaremos más en profundidad, como decimos, con los candidatos. Será en Vigo a Debate dentro de 7 días. Un saludo, sean felices.